A vendima deste 2017 tamén é madrugadora en Pazo Baión. A ADG rincou este luns os traballos de recollida de acios despois de que as chuvias da fin de semana axudaran a compensar os parámetros. Nos a semana pasada, pois bueno, a verdade que eso, xa tiñamos o grado alcohólico un pelín alto, pero bueno, esta acidez seguía tamén moi alta para que estuveran equilibrados. Entón, esta semana sí que xa están ben. Estas choivas que tivemos onte aínda, a verdade que, bueno, sí que axudarán a equilibrar un pouquiño máis. A verdade que, bueno, foron un pelín escasas. O ideal é que chovera un pouquiño máis, sobre todo naquelas parcelas que sufriron un pouquiño de estrés hídrico, iba a axudar a rehidratar máis. Para eso, pois bueno, non vai a facer moita cousa, pero bueno, a verdade que foi positiva. Así, a uva das fincas de Pazo Baión entrará en perfecto estado sanitario. Tamén recollerase cantidade. De feito, calculan que se rondarán os 140.000 kilos. Facía moito tempo que non tiñamos unha uva tan sana, moi boa de vendimar, é dicir, non hai que seleccionar nada prácticamente, está todo moi ben, e bueno, eu creo que a verdade que estamos tendo uns ingredientes moi bons para que esta colleita 2017 sea excepcional. Segundo os cálculos dos técnicos, a vendima das 24 hectáreas de viñedo de Pazo Baión prolongarase ao redor de 15 días. Son 24 hectáreas de viñedo que temos, as temos zonificadas dentro de 8 parcelas, e dentro destas parcelas as vamos vendimando gradualmente, esperando ya este momento óptimo de maduración. Entón, bueno, aquí solemos facer unha recepción de uva moi pequeniña todos os días, de como moito 10.000 kilos de uva, e vamos seleccionando este tipo de parcelas. A nosa forma de pensar na uva e no viño é de non tocar. Para facer un bo viño non podes tocalo en bodega, entón para iso tens que esperar a que a acidez baixe en viña e que a uva madure na viña e que entre, vamos, no seu momento óptimo de maduración. Para esta campaña, a ADG conta con case 50 vendimadores. Desde eles forman parte do programa de reinserción de extoxicómanos que Condes de Albarei ten en marcha dende o 2008, ano no que mercou o Pazo Baión. É unha experiencia moi boa con elas, nos temos un compromiso de dar 400 jornadas ao ano, e a verdade que prácticamente todos os anos as duplicamos. Temos xente en plantilla prácticamente todo o ano, e despois a maiores, pois bueno, nesta época pois a reforzamos con máis xente para vendima. Este primeiro día de vendima en Pazo Baión contou cuns colaboradores moi especiais. Ata as fincas do Pazo desprazáronse os xogadores do equipo de balonmán Condes de Albarei Teucro, conxunto que hai pouco asinaba un contrato de patrocinio coa cooperativa cambadesa. Xa vestidos cos novos equipamentos da tempada, xogadores e corpo técnico colaboraron no inicio dos traballos e coñeceron o proceso de elaboración do viño. Facemos a presentación con eles, pois bueno, a verdade é que xa fai uns meses que se fixo oficial, non, esta nova relación que temos con eles. E, bueno, quixemos pois bueno, aproveitar a vendima, que entendemos que é un momento especial aquí en Pazo Baión, para que viñeran a conocer Pazo Baión. Bueno, un poquinho abrirnos as portas, que bueno, que sepan que esta vai ser ahora a súa segunda casa e que nos teñan aquí para o que queiran. Os traballos tamén arrincaron en Condes de Albarei. A comezos de semana, a cooperativa comezou coa recollida dos acios para elaborar un dos seus viños especiais, o enxebre, que procede de cepas bellas. O grosso da campaña arrincou o día 6. En Condes de Albarei prevemos rozar os 3 millóns de kilos. O ano pasado tamén nos quedamos nesa cantidade de 2.900.000. Entón, bueno, eu entendo que este ano, de forma xeralizada, que bueno, vai ser unha produción moi parella do ano pasado. A diferencia que, bueno, o ano pasado houve certos viticultores ou en certas bodegas que sufriron grandes mermas por mildiu. Entón, bueno, serán eses casos nos que sí que poidan aumentar considerablemente a produción. Pero, bueno, naqueles casos que o ano pasado non tuveron estas mermas, eu creo que vai ser unha produción moi parella. Deste xeito, confirmase un adianto de 15 días respecto da campaña do 2016.